Ola a todos e a todas. Hoxe imos ver como que son os filtros en Excel e como se aplican. Os filtros son ferramentas que permiten mostrar só os datos que cumpren certos criterios e se ocultan temporalmente os demais, pero sen eliminalos. É dicir, os datos que non cumplen os criterios que nos lle establecemos non se eliminan, só temporalmente non son visibles, ¿vale? Na folla de cálculo. Entonces, para que nos sirven? Pois para mostrar certas filas, buscar nomes en específico, ordear, vale? E para que unha folla de cálculo que é moi grande, por exemplo, como esta, vale? Facela máis pequena e traballar con parte desa folla de cálculo. Entonces, para activar os filtros en Excel, vedes que na cinta temos, vale, en datos un botón que é filtro. Si pinchamos aí, vedes que aquí enriba de cada columna temos unha flecha que cando nos pinchamos enriba desa flecha, vale, nos aparece para seleccionar, por exemplo, vamos a deseleccionar todas e vamos a seleccionar só a Comunidade Autónoma de Galicia. E vedes que agora só nos aparece, vale, aqueles rexistros onde apareza a Comunidade Autónoma de Galicia. E aquí abaixo nos di que dos 597 rexistros se atoparon 22, é dicir, 22 deles conteñen a Comunidade Autónoma de Galicia. Para borrar o filtro que acabamos de poñer, ao lado lle damos a borrar e volvemos outra vez a como estaba inicialmente. Dependendo do tipo de dato que conteña esa columna, poderemos aplicar un tipo de filtro ou outro. É dicir, non é o mesmo en columnas que conteñen texto a outras que, por exemplo, esta que contén data. Vale? Por exemplo, en data podemos poñer que nos seleccione o ano, vale? 2007, pero, ademais, podemos personalizalo, vale? Bueno, vedes que aquí tamén tedes a parte, vale? Que se xa hoxe, mañá, onte, a próxima semana, esta semana, o próximo mes, o próximo ano, trimestres, vale? Diferentes filtros. Pero se me vou a personalizado, vale? Aquí lle podo poñer, por exemplo, vale? Unha data concreta como 21, por exemplo, do 01 de 2007 a 21 do 12 de 2007. Vale? E como non hai ningún que esté dentro desas datas, vale? Entonces non aparece, vale? Ningún rexistro. O sea, te di que se atoparon 0 de 597. Vamos a borrar o filtro, vale? Entonces é importante, vale, que esté posto o tipo de dato para que Excel aplique un filtro ou outro. Vale, vedes que aquí está data personalizada, aquí está moeda, vale? Aquí está general, entonces o recoñece como texto e podemos aplicar varios filtros á vez. Vamos a aplicar, por exemplo, Asturias e o IES número 14. E teño, vale, 3 rexistros de 597. E como fago agora para copiar isto e pegalo, por exemplo, noutra folla? Vale? Selecciono, vale? Me vou a copiar, que aquí teño varias maneiras, podo copiar así. Abro unha nova folla de cálculo e
atallo de teclado, control V, copio a nova táboa e me vou á táboa orixinal, vale?